Caballeros dice que le deberían entregar en materia de vivienda lo que es los recursos del gobierno de España a él para que haga las viviendas. Eso contrasta con lo que está haciendo usted. Está presentando una y otra vez aquí en Navia, materia de vivienda, también en TES, que Bueno, o primeiro que teño que decir é que o acceso á vivenda, que é a principal preocupación que ten hoxe en día a nosa sociedade a nivel país e tamén a nivel Galicia, é unha das políticas centrais da Xunta de Galicia e, por suposto, o objetivo fundamental desta Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras. En esa estrategia, nesa folla de ruta que temos marcado, de feito, onte mesmo aprobamos o Pacto de Galicia de Vivenda para os vindeiros 5 anos, teñen cabida e teñen que ter cabida non só o sector, senón o resto das administracións públicas. Administracións públicas que, por suposto, tamén inclúe, como non, o Concello de Vigo, que é o Concello onde máis demandantes temos inscritos, máis persoas inscritas no registro demandante. Eu coido que o que temos que facer é colaborar, non poner trabas entre nós. Dende logo, na Xunta de Galicia sempre tentamos esa colaboración. Estamos formalizando acordos de cesión con moitísimos concellos que non son da mesma cor política que a Xunta de Galicia, e poño nomeadamente, por exemplo, o Concello de Pontevedra ou o Concello de Coruña ou o Concello de Lugo. Entón, o que temos que facer é colaborar. Por a nosa parte, temos un orzamento estimado, un orzamento aprobado para este ano 2026 de 350 millóns de euros en materia de vivenda para Galicia, e destos 100 millóns de euros están destinados únicamente á cidade alívica en materia de vivenda. Por lo tanto, a aposta é total por esta cidade.